As persoas con diversidade funcional serán as protagonistas da primeira edición de Superarte, a mostra de teatro que se celebrará en Viveiro desde o mércores ata o sábado. Unha iniciativa levada adiante polo Concello Mariñán, coa que se pretende que o público aparque os prexuizos ante este colectivo. Superarte nace coa idea de normalizar e dar e visibilizar este colectivo que é moi amplo, e para recordarle tamén a xente que a diversidade funcional non é algo co que só se nace, sino que se pode ao longo da túa vida podes adquirir. Pero o teatro non é o único que vai ter cabida nesta primeira edición de Superarte. Ademais, dentro do programa, temos unha mostra de Down Lugo, bueno, que tamén é daqui de Lugo, unha mostra fotográfica, e despois actividades, visitas guiadas por Viveiro, temos un obradoiro para docentes, un obradoiro de clown, un obradoiro de danza. Bueno, van a ser 5 días intensos. A Deputación colaborará coa iniciativa a través da Fundación TIC, que registrará coas súas cámaras todas as actividades programadas que se realicen. Para ser colgadas nas redes sociales e poder, bueno, pues mostrarlle ao mundo que non poida estar en Viveiro estes días, pues todo o que estades a facer dende o Concello, dende as distintas organizacións e grupos de teatro que van a traballar ali. As compañías Eusón de Burela, Pincha Carneiro de Lugo e Teatro Muxicas de Ourense serán as encargadas de poñer en escena as súas obras no Teatro Pastor Díaz de Viveiro a partir de mañá.